Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos demostrar que o movimento é para todo o mundo, independentemente da idade ou do nivel. Comezamos. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo, como sempre, moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Con enerxía? Moita. Sí, veña, imos demostralo. Os músculos que menos traballamos, non falo de gimnasio, sino na nosa actividade diaria, penso que son un triles e son os tríceps. O que máis esquecemos en traballar, eu penso que é o antebrazo. Hai moi pouca xente que o entrene no gimnasio, polo general non se lle dá importancia. O músculo e o movimento que máis esquecemos traballar. Eu coido que non se traballan nada os músculos faciais, os músculos da cara, para evitar as arrugas, para ter máis mobilidade. Pois non o teño claro, pero eu diría que o corazón. Imos aí con mobilidade articular, a un ladiño, a outro movendo a cabeciña, movimento do pescozo, curtos, suaves, arriba e abaixo. Anxo, que non trouxestes a guitarra hoxe? No, hoxe non a trouxe, deixeina na casa mellor. Imos cos E tú sombreiros. que no coche ibas escoitando algo na radio? Pois na viña escoitando cousas do Real Madrid na aplicación de YouTube, que non está, non pinta ben a cousa. Cambiamos. Que a ti encantaba o fútbol, non? Encanta. Sí, encantábame. Agora xa perdín bastante. Gracias a Dios, tamén eu era moi fanático e gracias a Dios, máis a cintura, doulle ahora importancia ás cousas que a teñen e non o fútbol. Que bonito che quedou eso. Menos mal, porque Non, home, a ver, gusta o fútbol, sigo vendo, pero xa non sufro ni polo Madrid ni por nada. Tampouco sufren eles por mí. Non. Cambiamos. Oye, pois eu vin recentemente unha nova de un influ galego que, bueno, que fai moita divulgación acerca e concienciación acerca da ludopatía Pernas. e rexeitou que precisamente un equipo de fútbol o patrocine unha casa de apostas. Non sei se escoitastes algo. Non, pero xa sei de que estás falando. Se velo aquel xa sei de Champi, non? Imagino. Sí. Cambio. A mí parece un traballo Sí, bueno. espectacular. Eu aí xa non me meto, xa son cosas de empresas, ao final o que queren son cartos, non? Dá igual de onde veñan. Xa. Eu aí xa. E eso é tamén como a pulsos nos cellos, como o tema das bebidas alcohólicas, do tabaco, todo eso na Fórmula 1 e todo eso, que quitáronse tamén esas publicidades. Exactamente. Hacia adentro. Non faledes todos a vez, por favor. Me aturo ya. Cambiamos de pé. Aproveitad a falar agora que despois... Despois non vamos ter folgos. No, despois xa ven a marcha. Hacia adentro. Que cando me dá a miga risa. Vale, moi ben, rematamos a mobilidade articular. Hoxe a sesión vai de cardio e de forza, e para a forza imos necesitar os halteres e tamén a esteira. Así que coñemos todo e comezamos. Eso de abrir a boca, pechala, botar a lingua para un lado, para outro. Sei, é perso que non o traballamos. E como sempre, cada vez que toca cardio e forza, comezamos co quecemento, empezamos aí cunha marcha, pouquiño a pouco, collendo ritmo. Uns 45 segundiños. Movimentos de brazos, de pernas. Iso é. Que se escoite ben aí. Vamos coordinados, Está dicindo o veciño, hoxe van coordinados, Coordinados ahora mismo. Ahora ainda queda moito. Digo agora. 3, 2, 1, veña, agora lateral. Aí, movimento de brazos. Aperturas.
Non, e mi cando as empresas pagan moitos cartos para que alguén lles faga publicidade que van recibir moitísimo máis de volta. Eso, sabes? Pero o señor concienzouse e dixo, pois non o fago. Claro. Ninguén regala nada, Estrella. No, Está claro. Non, Pero bueno, que está ben que alguén que traballa ao final da publicidade, pois o señor, que se molle en os principios que tiña non concienciar. encaixaban co que... Últimos segundos. 3, 2, 1. Vale. Moi ben. Imos pasar agora a parte principal, intercambiando aí exercicios de cardio e exercicios de forza, vale? O primeiro exercicio son os agachamentos en V. Entón, é como paso de aeróbic, imos cara abaixo e volvemos á posición de inicio, de acordo? De acordo. Veña, 30 segundiños de traballo, de descanso aproximadamente 2 roldas. Comezamos xa, veña, que a dereita, aí, baixamos o cuiño e os cóbados acercámonos aos xeonllos. Aí, activando o corpiño, pouco a pouco, subindo pulsacións. Tres, 2, 1, vale, moi ben. Estou un pouco doloida destes días que fun patinar. Costame moito agacharme, sentarme, pero a clase era maravillosa. Se non fose por eso, fantástico. Abrimos os brazos, altura dos ombreiros, brazos semiflexionados e xunto al tenis arriba. Abrimos e pechamos. Traballo do peito. E última, vale, moi ben. Ben, estuvo ben porque non só foi de cardio, sino tamén forza. Entonces non vas descansando un pouquiño, despois cardio, despois forza. Ven o exercicio de cardio, veñen os burpees, que sempre están aí amargándonos a asistencia. Veña, collemos aire e imos arriba. Iso é, moi ben. 30 segundiños de burpees. Se o nome é bonito, pero feito... Pouquiño máis. Ánimo. Gústame ese ritmo. Vale. Moi ben. Eu cos barpes vou ao meu ritmo, porque na vida non hai que acelerar, que todo ten o seu tempo. Eu non os dou feito millor, para que vou pegar un brinco e mancarme, non. Estamos aí? Sí, así mesmo, Raquel. No, porque Vale. Raquel non pode polo ombreiro. Non sei se o sabías. Veña, Non sabía. collemos aire e subimos arriba. Mantemos posición. Quedo así ou fago... No, terás que subir. Descansa. Descansa. Ánimo, Raquel. son 30 segundiños aí de traballo. Non faz nada, tú vai por libre, Aguanto, elevando aí a cadeira, manteño aí. Repartimos ben o peso do corpo. 3, 2, 1. Vale, abaixo. Xa imos quedar deste ladiño. Agora, o que imos facer? En esta posición, imos a elevar a perna que está por enriba. De acordo? Estamos preparados? Sí. Vamos. Veña, imos aló. Arriba. Un poquinho máis. Vale, moi ben. Levábamos moi bo ritmo porque xa mañá almorzamos ben, aí cake da abuela, cake.
bica da abuela. Entón vimos a tope. E agora o que imos facer é pedalear, de acordo? De acordo. Zona lumbar, ben apoyada, pernas arriba e veña. Pedaleamos aí cas pernas. 30 segundos de traballo. Un pouquiño máis. Sigo. 3, 2, 1. Vale. Despaciño, ímonos colocar de pé. Seguimos traballando aí. O cardio. Imos facer un skipping tocando a parte interior. Teño os brazos estirados boca abaixo, o sea, cara abaixo, perdón. E o único que fago é elevar os pés, vale? As pernas. Intento tocar o interior. Que se lo fago eu. Estamos atentos. Veña, preparados, listos e imos aló. Ahora, tens que dicir xa. Bueno, por unha vez que miremos nós, tamén. Efectivamente, xa que el se escaquea sempre. Despois volvos controlar nos burpees. Se che digo. Na segunda rolda vamos fixar que fagan todo ben. Ánimo. Este non me gusta, madre de Dios. 3, 2, 1. Vale. É horrible, cansa moitísimo. Prefiero normal de toda a vida. Pa que inventar? Veña. Brazos semiflexionados. Lombo recto, collemos aire. Exhalo, elevando. Subimos cóvados a altura dos sombreiros. Pernas semiflexionadas. Embigo cara adentro. Un poquinho máis. Vale. Deixamos o halteres a un ladiño. Ben, estamos rematando a primeira rolda xa. Quedan os dous exercicios, de acordo? De acordo. O que... Que remedio. Teño o loro detrás. Veña, o que imos facer no seguinte exercicio é toco abaixo e abro perna, vale? A un lado. Xa te seguimos ou aínda non? Agora, imos a abrir ca dereita, sí? Vale. Veña, esa coordinación. Preparados, listos, imos aló. Aí, cada un seu ritmo. Tocamos chan. Un poquinho máis. 3, 2, 1. Eu entendín un Que máis. pasa? Un pouquiño máis. Oi, como están Non hackeando. entendín un máis. Ah, que fixo un máis? No, un pouquiño Fixo máis. máis. Un pouquiño máis. Non vocaliza. Veña. Veña, agora, último exercicio de forza para rematar a primeira rolda. Curl de bíceps. Collemos halteres. Estamos. Estaremos. Veña, lombo recto, pernas semiflexionadas, seguimos intercambiando un e outro. Iso é, cóvados preto as costelas, lombo recto. Aquí tamén vamos sincronizados, dá gusto. Vale. Hoxe a clase foi moi movida, moi amena, porque veña para arriba, veña para baixo, na esterilla, cos halteres, que os burpees para arriba, para baixo, estuvo moi completa, gustoume. Veña, imos agora ao agachamento con V, pero agora cara ao lado esquerdo, en vez de cara ao lado derecho, de acordo? De acordo. Collemos aire, imos aló, vai. Oxe, costa me baixar, Non sei por que será.
maniotas do outro día da patinaxe. Mas non son maniotas. Foi o golpe. Foron maniotas. Son contusións. Habendo trombociz, que problema hai? O tromboce non sirve para... Sí. No, só sirve para amazao. Bueno, pues habendo hielo, 3, 2, 1. Vale, moi ben. Agora, volvemos a traballar aí o peito, na esteira. Collemos halteres. Estamos, rapaces. estamos. Estás de acordo, Anxa? Sí, de acordo. Veña, abrimos brazos e xuntamos no centro. Contraemos ben o peito, activando. Activando. Temos un loro na clase. Como Parece amador, non? o capítulo do Amador. Hai que repetir o último para que pensen que estamos atentos. Esa técnica fala ti, non? Cas mulleres. Hola, Cara, que agora como a fagas verás. 3, 2, 1... Vale. Que consistía en repetir as últimas palabras, como aquí está escoitando a chica. Pois non sabía eu esa técnica, Sí, bueno, a veces el vacilaba a mí, outras veces toca él, sempre anda de acordo, por de acordo. Agora tocan os burpees. Burpee, que alegría. Veña, boca abaixo. Estamos listos? Estamos. Listos. Collemos aire e comezamos. Arriba. Aí, con enerxía. Bueno, xea. Ai, xo, por favor, para un pouquinho. Facer burpee, ríndose e xa é outro nivel, eh? E facer que se fai E tamén, última. porque hoxe me mociña. Vale, moi ben. Moi ben. Repetíamos ya a última palabra. Como se lle estuviéramos facendo moitísimo caso, pero era para incomodalo máis ben. Outra cousa non, pero risas aquí abondas. É que só traballes ao suar, hai que rir tamén. Veña. Estamos. Respondemos yo, ¿no? No, xa non, xa. Arriba. Si pena. É que teño que cortar o pelo. Teño aí ese Outra vez? remolino aí que estáme fastiando. Sí, crece moi rápido o pelo, a verdad. Mientras crezca, non hai problema. Ai, Pero que dache ben, ó. Graciñas. Abaixo. Veña, imos elevar a perna que temos por riba. Collemos aire e imos alá. Veña. Este exercicio permite escoller un pouquiño de aire para seguir co que queda de clase. Tres, 2, 1... Vale. Deitámonos boca arriba. Porque toca pedalear un pouquiño. Levamos as pernas aí flexionadas 90 grados e comezo a pedalear. Por cierto, dos ximnasios cale a máquina de cardio que menos vos gusta? a cinta. A cinta. A cinta. Ah, bueno, a mí a cinta non me disgusta. Para mí, por exemplo, é peor o remo. Ves, o remo non é algo que me guste moito. Ai, a mí me encanta o remo. Non. E a ti, Anxo? Pois, como non fago moito cardio en máquinas, a verdad, que non sabría que decir. Igual a elíptica é a que menos... Si, a elíptica tamén un poquinho... Non vos gusta? No. Pois a mí esa tamén me gusta moito. Pois eu cheguei a facer Vale. 10 kilómetros na elite. Tanto? Veña. 10. Sí, a ver si... Arriba.
eses Me corpos. si vas facer 10 kilómetros de Non, Lidia, ahora, anda, claro. fantasma. 20. De verdad. Que paciencia hai que ter, Edi. Pois sí, dime a mí. Vale, agora o skipping tocando interior, de acordo? Non temos outra opción. Non hai outra opción. Estiramos os brazos e que sexan aos pés os que tocan as mans. Veña, preparámonos, listos, imos aló. Que cuidado, bueno, a peor, con diferencia, é a de subir escaleiras, Ai, sí, tamén. Iso é matador, Eu aí como moito aguanto 10 minutos e despois xa cambio de máquina. Fixera outro día por primeira vez esa. E que tal? Púxome nerviosísimo, porque tampouco hai tantos escalóns, casi caes. Anda, fantasma. Son 3 escalóns. Vale. Veña, estamos rematando. Quedanos 3 exercicios, 2 de forza e 1 de cardio. Imos ca elevación de ombreiros, aí elevación lateral. Raquel, collas A ver, outras. Collas outras que dan ben. As máis grandes e as máis pequenas. Collas outras. Veña, imos aló, arriba. E a que máis vos gusta? Antes creo A que que poñen máis? as outras. Non, para este non. A bicicleta esta que é sentada. É que todas son sentadas. Non, El bueno, di- a que... El día que costa Non a moito bicicleta mover. normal, xa me Ah, entendo. sí, esa. Que bota aire, non? No, esa... Esa é durísima. Esa matadora, Durísima. Esa... Pero as tamén peoriñas. quemas moitas calorías. Sí, quemas moito, pero... Vai moito que non vou ao 3, gimnasio, 2, creo. 1, vale. Porque bicicletas con aire Con acondicionado eu nunca vi. No, eu nunca ven tampouco. É que senón morres. Non, esa que distía... Chámase air bike, se non me equivoco. Esa é das duras, Veña, imos agora a tocar chan e abrir, vale? Toco ca man dereita e abro ca perna dereita. Preparámonos, listos, imos aló. Pero que non me guste non significa que non as faga, Nosa. Sí, sí. Como a nós. Hai que facelas Da igualmente. igual o que non nos guste, que aquí estamos facendo. A mí todo eso son as minhas máquinas de tortura. tortura. Home, tes razón. Unha escalera que non sube, unha bicicleta que bota 3, aire, por 2, Dios. 1, vale. Veña, xa imos rematar. E desde logo inventan cada aparato que eso parece que é para que confesen haber así algún crimen ou algo, porque mi madre... Veña, 30 segundos de traballo e despois pa casiña. Collemos aire e soltamos. Iso é. Ánimo, últimos segundiños. Tres, 2, 1. Vale, moi ben, deixamos halteres. Collemos aire, arriba separamos pernas. Imos a un ladiño. Ao ladiño. Bo traballo, rapaces. Buscar outro lado. Ao centro. Soltamos. Xuntamos máis ao ladiño. Que pasou aí? Que pasou isto? Nada, que ao baixar... Ai, ai, Pegou un pinchazo ou algo? Sí, ou dous. Cara ao outro lado. está un poquinho averiada. Hai que engrasar a máquina. Hai que engrasar, sí. Volvemos cara ao centro, imos cara arriba, levamos o brazo cara a nós. Pero aquí somos profesionais. Home, Cambiamos. Eso che dou un consello, non lle fagas caso a Anxo. Xa, no, Non lle fagas caso a Anxo. Tarde. a primeira vez tirou 1000, Primeira e última vez, faime caso. Moi ben, fantástico traballo Xintiña. Moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade, manter o corpo en movimento, aínda que sexa un pouquiño. Corpo e mente, agradeceo. Eu son Edi, o vosso adestrador. E lembra, mantede o pulso activo.
Estuvo ben hoxe a clase. Carambas.